Gracias, señor Galdo. Turno ahora dos grupos parlamentarios. 5 minutos, se pudiera ser. Señor Jorquera. Sí, gracias, señor presidente. Vou procurar cinguirme aos 5 minutos. O señor Galdo comenzou contestando as preguntas que lle fixen en canto a reducción de entidades que no Estado español pois van quedar aproximadamente 15 entidades. O problema é que Galiza corre o grave risco de quedar con cero. Claro, esa é a situación. Por tanto, a min esa resposta, como comprenderá, non me dá satisfacción. Considero que isto é froito dunha valoración equívoca de que a dimensión é o parámetro fundamental a considerar nunha entidade financiera. Nese sentido, remítome a reflexións que fixen nesta propia comisión onte. Coincido totalmente co expresado respeito polo señor Beiras, pero tamén é froito dun deseño que arranca desde hai moito para acabar coas caixas de aforro, un deseño que se acelera, se agudiza para aproveitar o contexto de crise para consumar esa pretensión que acabar cas caixas de aforro. Co cal, quero aproveitar tamén para replicar ao señor Pui, porque parece ser que a Xunta de Galiza fixo ben os seus deberes simplemente porque recurriu o famoso decreto 2/2011. Eu quero lembrar que este deseño, como salientei na primeira intervención cando se puxo a andar esta comisión de investigación das caixas, é que por arranca xa do ano 1977. O decreto Fuentes-Quintana de Unión de Centro Democrático, de liberalización do sistema financiero, que abriu a porta a que as caixas de aforro actuasen fora dos seus territorios e dos seus ámbitos de negocio tradicional e a que competesen entre sí. Pero que este diseño, ademais, aproveitando o contexto de crise, acelerouse froito dun pacto de Estado a partir dos anos 2008-2009. E a realidade é a que vou decir, sin ánimo de cansar a ninguén. Real Decreto Lei 2006-2008, aprobado no Congreso dos Diputados co voto a favor do Partido Socialista e do Partido Popular. Real Decreto Lei 9-2009, aprobado co voto a favor do Partido Socialista e do Partido Popular. Real Decreto Lei 11-2010, aprobado cos votos a favor do Partido Popular e do Partido Socialista e do Partido Popular. Real Decreto Lei 2-2011, aprobado cos votos a favor do Partido Socialista, coa abstención, é certo, do Partido Popular. Real Decreto Lei 19-2011, aprobado cos votos a favor do Partido Socialista e do Partido Popular. E entrando xa na actual legislatura estatal, temos o Real Decreto Lei 2-2012, aprobado cos votos a favor do Partido Popular e do Partido Socialista. Real Decreto Lei 10-2012, aprobado cos votos a favor do Partido Popular e do Partido Socialista. Real Decreto Lei 18-2012, aprobado cos votos a favor do Partido Popular e a abstención do Partido Socialista. Real Decreto Lei 24-2012, aprobado cos votos a favor do Partido Popular e o voto en contra do Partido Socialista. Real Decreto Lei 6-2013, aprobado cos votos a favor do Partido Popular e o voto en contra do Partido Socialista. Estes son todos os decretos que introducen cambios normativos no sector financiero, que diseñan unha estrategia de uso de recursos públicos para sanear a banca privada e logo vendela a precio de saldo o sector privado, que introducen cambios na normativa que afecta a caixa de aforros, que invaden moitos deles claramente competencias autonómicas, que abocan as caixas de aforro a súa bancarización e a súa posterior privatización. E o resumo, teria que facer un comentario pormenorizado dos contidos de cada un. Permítanme que faga un resumo, polo tanto, destas características, porque dispoño de nada máis que de 5 minutos. Mire, o Bloque Nacionalista Galego, porque discrepa total e absolutamente desa estrategia a respeito do sector financiero, votou en contra de todos e cada un deles. E a realidade é que hai un pacto de Estado, como eu creo que isto revela total e absolutamente, do que participaron
tanto o Partido Popular como o Partido Socialista. Entón, non se excuse que neste se abstiveron en Madrid, despois a Xunta de Galiza presentou recurso por invasión de competencias, porque estamos a falar, ademais dun feito total e absolutamente puntual, se temos en conta todo este relatorio, e unha Xunta de Galiza que se viu obrigada pola presión política e social a en algúns temas guardar meramente as apariencias, porque senón os diputados galegos do Partido Popular, cando menos, o que terían que ter feito é votar en contra en Madrid e non volver a reproducir ese espectáculo que xa estamos tan acostumados dun discurso aquí e unha práctica distinta en Madrid. Por lo tanto, sirve isto de réplica a observación que fixo o señor Puig. Bueno, e logo quería formular unha pregunta moi breve respecto ás percepcións dos directivos, porque non me satisfai a resposta dada polo señor Galdo, que volve a apelar a que as competencias están residenciadas no Banco de España. Por lo tanto, formúlolle as mesmas preguntas que lle formulei ao señor Caballero Miranda. Ten facultade de tutela a Xunta de Galiza para que, ou tiña naquel momento, para que as entidades seguisen unha política adecuada de administración? Bueno, ese réxime de percepcións era unha política adecuada de administración. Podía, por tanto, a Consellería de Facenda impugnar os acordos. Nos consideramos que sí, que estaba habilitada política e xurídicamente para impugnar aqueles acordos. E non o fixo, polo tanto, eu creo que cando existe un problema hai que enfrentalo, hai que utilizar todos os instrumentos que se ten na man para enfrentarlos, non limitarse a decir isto non era competencia nosa, aquí toda a culpa é do Banco de España, que creo que o que se hace en moitas intervencións de responsables da Administración Autonómica, por moito que insista, o BNG considera que o Banco de España e o seu gobernador naquele momento en todo este proceso xogou un papel deplorable. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor